2 meses de traballo para rehabilitar unha antiga adorna, unha labor intensa pero satisfactoria ao ver esta mañá o resultado final. É a sensación coa que se quedaron os 5 usuarios da unidade de día do Servizo de Drogodependencias de Ribeira a UAD tras a restauración desta jalema. Eles, máis que a ninguén, saben que o camiño para conseguilo non é sinxelo, pero que o esforzo paga a pena se ao final da rehabilitación esta adorna loce como se comezase unha nova vida. Realizouse un reclavado de todo, pintado, a cubierta, reparouse a cubierta, obra morta, fixeronse os gallos dos remos, unha restauración íntegra, totalmente. O que é máis importante para min, máis para os meus compañeros de drogodependencias, que sería os chavales, os alumnos pacientes do centro, que sin eles realmente estes proxectos non se levarían a cabo nin a logro. A Confraría da Adorna anunciou que a botadura da embarcación levarase a cabo o próximo 17 de maio. Temos un mantenimento que se fai anualmente, con este decidimos este ano pois facerlle un lavado de cara un poquinho mellor. Gracias a eles pudose, como podedes ver, darlle este aspecto así de embarcación tradicional. O alcalde ribeirense suliñou que o traballo deste servizo da UAD e os seus usuarios son todo un exemplo para o resto do concello. Felicitar a todos os usuarios. En esta vida ninguén está libre de ter problemas, o que verdadeiramente distingue ás persoas é as súas ganas de superalos, non? E nós, entre o equipo técnico da UAD e os nosos usuarios, pois creo que se está facendo unha labor que o importante dela é que se visualice. Agora só queda desfrutar da adorna no mar e, por suposto, seguir pensando nas seguintes actividades deste servizo tan valioso para os seus usuarios como para a sociedade ribeirense.